Amicos celebra o seu 25 aniversario cun emotivo encontro de usuarios, familias, traballadores e institucións no Trapeiro. A Asociación Amicos estivo este sábado de celebración, logo de cumprir 25 anos de historia, coidados e traballo pola inclusión. O restaurante O Trapeiro de Lousame foi o lugar escollido para festexar este aniversario, un cuarto de século, no que se deron cita preto de 200 persoas entre usuarios, familiares, profesionais, representantes institucionais e empresas colaboradoras. A gratitude e a lembranza das persoas e proxectos que fixeron posible esta efeméride foron protagonistas, ao igual que os agradecementos. Que ahora xa somos máis de 250 familias e damos apoio a máis de 1500 persoas, como non, e aquí temos representantes do mundo empresarial, as máis de 400 empresas que colaborades con nós día a día, que facedes que as insercións das persoas con discapacidades sean reais e que ademais colaborades económicamente. Aquí cabe mencionar, como non, as dúas empresas que veñen aquí representando, as grandes empresas, neste caso, a dúas amistades e creo que a dúas almas da nosa familia, como son o Grupo Gealsa, con Margarita, que nos representa e nos acompaña, con Marga, nos recuida Marga, e co Grupo Vegal Seroski. E destacou o apoio de todas as entidades que están con Amicos no seu día a día, traballando para que a integración sexa real, ademais das institucións, piares tamén da historia da asociación e dos traballadores. Personas que coidamos a personas e que poñemos o noso granciño de area coidando do planeta. Activistas, dos de verdade, dos que construen polas persoas do planeta. Porque o querer a veces non é suficiente e o importante é o que se fai diario e como se fai. A diferencia entre os soños e a realidade é construíla, é facela día a día con moita constancia, con esforzo e con dedicación. A presidenta da entidade, Esther Vidal, destacou moi emocionada o traballo das familias que arrancaron o proxecto. Hai persoas que faltan, que foron as fundadoras, pero bueno, somos un grupo de pais que fomos adiante. Todo o que lle proponíamos levaban a cabo. A miña xunta directiva sempre levamos proxectos adiante. Nunca me dixo non pongas esto, ao contrario, sempre máis. Cando embarquei ao director general do proxecto, dixen que iba a encontrar moitas trabas. Pero bueno, foi o mellor que pude facer para Amicos. É o mellor. Eu creo que merece un aplauso e máis a súa pandreita, Lucía García, son os directivos de Amicos. O alcalde de Lousame, Esteban Ares, puxo en valor o traballo realizado por Amicos ao longo destes 25 anos. Damos as grazas sempre por todo o que nos ofrecedes e, por suposto, tendes que saber, dígolo personalmente e en nome do meu equipo de goberno, que teredes sempre as portas abertas do Concello, as portas abertas do noso goberno para calquera cousa que precisedes. Penso que, como administración, neste caso como Concello, temos aquí a Xunta de Galicia tamén, pero penso que unha das razóns de ser de calquera administración, de por que existen as administracións, unha das razóns de ser ten que, por suposto, a parte de outras moitas tarefas, é garantizar e sempre colaborar en todo o que se poida en servicios sociais. É unha ferramenta fundamental na nosa sociedade. Que existan asociacións como a vos, que fan un traballo incrível. É de admirar. Xa que afirmou, están a desenvolver un traballo fundamental. Nesa liña tamén incidiu a directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Beijón, quen felicitou a entidade por este 25 aniversario. Para min é un orgullo estar hoxe aquí e faime especial ilusión porque sempre é un placer ver como unha asociación se abre camiño na sociedade e chega ás súas bolas de plata cunha folla de servizos como a que ten Amicos. Pero tamén me fai especial ilusión este acto polo simple feito de que organiza Amicos.
E todos sabemos que o que toca a Amigos se convierte en máis máxico, ten máis luz e é mellor. Eu estou moi orgullosa, falo de parte da Xunta de Galicia, de todo o entramado social que temos, de todas as asociacións que temos en Galicia, porque creo que representan todo aquilo que está ben. A loita pola inclusión, polos dereitos das persoas con discapacidade, pero é certo que hai asociacións que nada máis coñecelas xorde flechazo. E iso é o que nos pasa sempre cando estamos con Amigos. Aquí pasan cousas importantes, cousas polas que hai que apostar e que debemos apoiar. Durante a celebración do 25 aniversario de Amigos proxectouse un vídeo conmemorativo no que se repasaron os fitos máis destacados da entidade. Houbo momentos de recoñecemento ás persoas usuarias e profesionais que levan máis tempo e a empresas e institucións que acompañaron a asociación no seu crecemento.